Entre as indicacións importantes que cabe recordar desta técnica, as máis habituais son as infecciosas, como o diagnóstico de meningite e encefalite. En segundo lugar, o diagnóstico de certas patoloxías de nervio periférico ou neuropatías periféricas como a esclerosis múltiple. Tamén pode ser necesario para o tratamento dunha hipertensión intracraneal ou a administración de fármacos por vía intratecal. Dentro do apartado de consideracións previas, o primeiro importante é señalar que unha técnica que é molesta pero tolerable se se fai de forma cuidadosa, e a continuación o primeiro que hai que recordar son as contraindicacións máis importantes. As primeiras son todos os trastornos que predispoñan a un sangrado importante. Entre eles habería que influir calquera coagulopatía relevante, disminución de plaquetas por debaixo de 50.000 ou 70.000 plaquetas, a toma de medicación antiagregante ou anticoagulante, ainda que se acepta o ácido acetilsalicílico a doses de 100 mg ao día. Logo, outras contraindicacións que tamén cabe a pena recordar pois son a hipertensión intracraneal polo risco de que o drenaxe de unha cantidade excesiva de líquido cefalorraquídeo poda precipitar un enclavamento das estruturas intracraneais. Outras contraindicacións absolutas que tamén hai que recordar e que é moi importante é a infección na zona de punción e a negativa do doente a pasar por esta técnica. A parte, quero recordar as contraindicacións relativas que serían a presencia dunha mielopatía transversa, dunha discopatía ou encontrarnos con un doente que non sexa suficientemente colaborador. Como se pode deducir polas contraindicacións que acabamos de mencionar desta técnica, é recomendable que antes de realizala teñamos disponible unha analítica reciente para descartar as alteracións que predispoñan a un sangrado relevante, unha proba de neuroimaxe para descartar a presencia de hipertensión intracraneal e posiblemente sea recomendable ter unha vía periférica para tratar aos habituais síndromes vasovagais que ocorren nos pacientes jóvenes. Agora vou vos explicar cal é o material necesario para realizar esta técnica. O primeiro é escoller un anestésico local adecuado. Adecuado quere decir que teña un inicio de acción rápido e a súa acción termine tamén de forma rápida. Por tanto, os anestésicos locais máis adecuados serían a lidocaína e a mepivacaína a 1 ou 2%. Outra cousa que tamén fai falta é todo o material para realizar a técnica de forma estéril. Isto inclúe uns guantes estériles, unha mascarilla, un gorro e un pano para facer un campo estéril para realizar a técnica. Así mesmo, temos que escoller unha solución desinfectante para desinfectar a pel do doente. Dentro do material necesario para realizar esta técnica, hai que recordar que fai falta material para facer isto de forma estéril, que sería unha mascarilla e un gorro de quirófano. E logo necesitamos unha serie de material para facer a infiltración. Primeiro unhas gasas, unha agulla de 10 ml para cargar o anestésico local e logo unha agulla, primeiro subcutánea para facer unha abón da zona máis superficial do tejido subcutáneo e logo unha agulla intramuscular para infiltrar en profundidade. Dentro do material máis específico temos as agullas de punción intradural. Aquí tedes unha agulla do calibre do 27, do 25 e do 22. Como vedes, as de calibre máis estreito precisan unha agulla introductora para intentar atravesar os tecidos máis superficiais e con máis consistencia, mentras que a agulla do 22 non necesita unha agulla introdutora. Outra cousa que é moi importante recordar é que cando introduzodes a agulla ten que ter dentro o seu mandril. O mandril é un fino fío que está dentro da agulla intradural e que está pensado para que non se introduzan fragmentos de tecido dentro da agulla intradural cando realizamos a punción. Temos dúas opcións de posición para os doentes para realizar esta técnica. A primeira é en decúbito lateral, cos muslos flexionados sobre o abdomen ou o tórax e a zona cervical tamén flexionada. Esta é unha posición que habitualmente se considera máis cómoda para o enfermo e máis segura, pero é máis incómoda para a persona que realiza a técnica. A outra posición, que probablemente sexa máis recomendable canto menos experiencia teñamos, é en sedestación, tamén flexionando a columna lumbar, a columna cervical e intentando flexionar tamén os muslos sobre a zona abdominal, o cal podemos conseguir cun taburete debaixo dos pés do doente. A posición do doente é seguramente o factor máis determinante para que a técnica se realice de forma exitosa, polo tanto é moi recomendable ter unha persona que axude ao doente a aguantar a posición, por exemplo un celador ou un auxiliar de clínica. Para identificar a zona de seguridade onde debemos realizar a punción lumbar, son fundamentais tres referencias anatómicas. Pola parte de abaixo, o borde das crestas ilíacas, que aproximadamente corresponde con a línea da articulación L4 e L5. Pola parte de arriba temos o reborde costal inferior, que corresponde habitualmente con o espacio L1 e L2. Por outro lado, é importante identificar a línea media.
Entón, o obxectivo é facer a punción entre dúas das apófisis espiñosas que, en principio, solen ser as referencias anatómicas máis sinxelas que a palpación. Para realizar esta técnica, habitualmente escollese un acceso medial, aínda que en casos máis difíciles pode escollerse outro acceso, por exemplo, o paramedial. En canto á profundidade, é raro ter que introducir a agulla máis alá de 6 cm. Na amplia maioría dos enfermos, a profundidade a que temos que acceder está entre 4 e 6 cm de profundidade. Describindo brevemente a técnica, primeiro temos que desinfectar cuidadosamente a pel, comprobar que o enfermo está nunha posición correcta, poñer un campo estéril con un pano a tal efecto. Despois temos que facer unha infiltración con anestesia local, que é tanto máis importante canto menos pericia teñamos en realizar esta técnica. Para isto habitualmente é suficiente con administrar de 3 a 5 ml de anestésico local entre o tecido subcutáneo e o tecido máis profundo. Para realizar isto pode facer falta primeiro unha agulla subcutánea para realizar un abón para a zona máis superficial e logo unha agulla intramuscular para infiltrar en profundidade. Despois temos que realizar a punción en dirección habitualmente lixeiramente craneal. Se a agulla é de pequeno calibre, primeiro haberá que insertar a agulla introdutora e despois a agulla de punción intradural. No caso dos calibres máis grosos como o do 22, haberá que insertar directamente a agulla intradural en dirección lixeiramente craneal. Recordar que hai que insertar sempre a agulla co mandril introducido para que non se introduzan fragmentos de tecido dentro da agulla intradural. Cando consideremos que xa alcanzamos o espacio intradural, retiraremos o mandril e haberá que comprobar a saída de líquido cefalorraquídeo de forma libre. Cando isto sexa así, xa podemos proceder a obter a mostra de líquido cefalorraquídeo. Esta é unha técnica que, se realiza con cuidado, ten un baixo índice de complicacións. Entre elas, habería que recordar as máis importantes e máis frecuentes. En primeiro lugar, a cefalea pospunción dural, que habitualmente é un cuadro benigno e que se autorresolve. En segundo lugar, poden aparecer hematomas na zona de punción, que non terían maior relevancia, ou hematomas dentro do canal medular, que isto sería potencialmente máis grave.
Son complicacións pouco frecuentes e respetamos as contraindicacións que mencionamos previamente. Outra complicación que pode aparecer é a lesión radicular tras a punción intradural. Outras complicacións que podemos encontrar son a infección local ou infección en profundidade, como a meningite. Existe a posibilidade de inducir unha sembra tumoral, unha herniación de estruturas intracraneales. Por último, unha complicación que pode aparecer especialmente en doentes de pouca idade son as reaccións vagais, que non suelen ter especial gravedade, pero é un dos motivos polo que recomendamos ter un acceso venoso periférico antes de empezar a técnica. O primeiro punto importante é explicar con claridade ao doente en que consiste a técnica e cales son as complicacións esperadas. Isto contribúe en gran medida a que a técnica sexa exitosa. O segundo punto clave sería asegurarse de que a postura do doente é a correcta. Por iso é tan importante contar con algunha outra persona que colabore en axudar ao doente a manter a postura. En terceiro lugar, é moi importante manter unha adecuada asepsia e, sobre todo, ser moi cuidadoso en que non se contamine o material de punción, porque todos os materiales desinfectantes son potencialmente neurotóxicos. A infiltración con anestesia local é absolutamente fundamental. Canto menos pericia teñamos en facer a técnica, máis importancia ten facer unha infiltración cuidadosa. O quinto punto importante en aras de manter a seguridade do doente é sempre aspirar antes de administrar un anestésico local, para evitar a administración de anestésico local en unha zona intravascular. O sexto punto que non debemos olvidar é intentar traballar en un ambiente silencioso, porque isto permitirá que nos comuniquemos de forma adecuada co doente e con a xente que nos está axudando, de maneira que podamos detectar de forma rápida as posibles complicacións que vayan aparecendo. Este ambiente silencioso nos vai permitir estar atentos e poder detectar as complicacións de forma moi precoz. Por exemplo, un mareo que nos suxira unha reacción vagal, unha irritación radicular que suxira que estamos funcionando con agulla intradural unha raíz nerviosa ou dor que nos anime a facer unha infiltración máis xenerosa da zona de punción. Como as agullas con as que se obtén o líquido cefalorraquídeo son deliberadamente finas para minimizar o risco de cefalea pospunción, é moi importante recordar que se contactamos con unha estrutura ósea e queremos redirixir a agulla, debemos retirar a agulla hasta case a superficie do subcutáneo antes de cambiar de dirección, porque senón non estaremos realmente cambiando a dirección da punta da agulla. É moi importante vixiar durante unhas horas a posibilidade de aparición de complicaciones despois de realizar a técnica, sobre todo a aparición de unha focalidade neurolóxica que nos suxira a aparición dun hematoma epidural ou subdural. É conveniente informar aos doentes da complicación probablemente máis frecuente e con menos gravedade, que é a cefalea pospunción. En primeiro lugar, hai que explicarlles que medidas poden tomar para mitigar este dolor debido a esta complicación posoperatorio, que sería unha hidratación correcta, un repouso relativo e posiblemente a toma de cafeína. Tamén deberíamos informar aos doentes de cales son os signos de alarma que suxiren a aparición de complicaciones graves, sobre todo en calquera tipo de focalidade neurolóxica como pérdida de sensibilidade, pérdida de forza ou trastorno dos esfínteres.